min comenzar a falar, pero polo simple motivo de que estamos aquí na Facultade de Historia, como eu son o da casa, pois o aperto tocalle comenzar, non? Hoxe vamos ter aquí un seminario, unha conferencia, antes comentábamos que é unha experiencia interesante para todos nós, primeiro porque eu creo que é a primeira vez que colaboramos o Centro de Linguas Modernas e este grupo que é Instagra, non? E non é que non haxa motivos, porque ás veces hai cuestións que nos levan, como neste caso, a temas de interese coincidente, pero, bueno, ás veces non se dan circunstancias. E aquí si se deron, como se suelen dar estas cousas, por alumnos que coñecemos nun lugar, profesores que coñecen polo outro, e ao final, pois, estamos aquí. E, ademais, un motivo creo que tamén moi justificado, e é que, e iso pola parte da Facultade de Historia dá un pouco de vergoña, pero non fixeron ningún tipo de actividade relacionada con unha efeméride que eu creo que é máis que relevante, non? Estamos falando dos 80 anos dun acontecemento como foi la retirada, non? Ben, entón, simplemente para introducir e dar comezo a este acto, xa que temos o honor de ter aquí a directora do Centro de Linguas Modernas, a Caterina, pois pedille que dixera unhas palabras de benvida, e a continuación a profesora Cristín García vai falar tamén un pouco para explicar o sentido que ten a actividade, e tamén nos vai falar un pouco de un plano máis persoal que supón para ela este acontecemento. E despois, como eu estou na mesa e un historiador non pode quedar calado, pois toca tamén contar un pouco a parte histórica, e eso sí, o que nos gustaría moito é ter un espacio lo suficiente, por eso vou intentar, e vamos a intentar, creo que todos ser breves, para que se poida falar despois, bueno, pois poidan xurdir preguntas, o que sexa, non, experiencias relacionadas con este tema. Entón, sin máis, pois, Muchas gracias a Antonio y a Cristín por este convite pequeño para decir las palabras al comienzo. No quiero monopolizar el espacio porque están aquí los especialistas, los compañeros, todos los que estamos incluida también muy interesada en este tema. Y efectivamente siempre tiene que ser la primera vez para comenzar una colaboración, no es la primera para la Facultad de Historia, pero como grupo. Estoy segura que tenemos otras más. Así, simplemente, como directora del Centro de Linguas, ya sabedes que la sección de francés que es una de las mejores con las compañeras que tenemos y que vos conocedes, que están aquí también con Geneviève Koch y en Lugo Matas Augusto, que también tengo que decir que es una persona muy activa con muchas actividades de proyectos que comparte también con no solo los alumnos de la clase, pero también que esa transferencia para la sociedad que se quiere hacer desde la universidad. Hablando de francés, en verano tenemos cursos intensivos. Entonces, os que non estudiades ainda, os convidamos para que estedes atentos e para o xuyo que podemos profundizar máis tamén no idioma. E agora xa deixo os especialistas no tema que realmente poden diciros todo o que teñen preparado, e despois tamén para vos, para nós, para ter suficiente tempo para as preguntas. E moitas grazas e benvidas, benvidos para este ano. Moitas grazas. Boas tardes a todas e todos. Bueno, son Cristín García, como xa se dixo, profesora de francés no Centro de Linguas Modernas desta universidade. Levo aquí 40 anos xa e xa veredes a explicación que vou dar de onde son. A miña participación neste acto ten basicamente dous motivos. Un deles está relacionado ca viaxe lingüística e cultural organizada este ano en Semana Santa, o 12º, polo CLM e a súa sección de francés.
xa recorremos dende o ano 98 varias rexións e paisaxes galos, norte, sur, oeste, este, Bretaña, Normandía e a historia do desembarco, visitas aos cemiterios americanos, etc., etc., Alsacia, pasando por Verdún, o seu memorial da Primeira Guerra Mundial, os Alpes, Lyon, gran sede da resistencia francesa contra o nazismo, a Provenza e os maquis, Auvergne, París, Midi-Pyrénées, Iparralde, descubrindo cada vez a xeografía física e demográfica e, sobre todo, a historia de onte e de hoxe e a sociedade francófona. Mais ou menos cada 2 anos viaxamos en autocar para facer centos de kilómetros, viaxeiros incansables, algúns e algunhas están por aquí, xeracións confundidas, ávidos de descubrir e coñecer. É como se fora cousa do azar, fatalidade, providencia, deixamos o Languedoc-Roussillon para 2019. Este país, Languedoc-Roussillon, é hoxe parte dunha rexión fusionada chamada Occitania. Recorre moita historia, dende a romanización, os cátaros, o protestantismo. Pero para que o que nos atinxe hoxe na historia contemporánea, o punto clave, o punto de mira deste encontro está moito máis preto de nós, histórico e xeográficamente. Atópase na beira do mar Mediterráneo, dende Cerbère a Perpignan, unha zona de vacacións hoxe e onte de horror. Incluímola no noso programa de visitas. Iremos ver a Avenida da Retirada en Argelès-sur-Mer, o cemiterio dos españois tamén, en Coiur, como non, a tumba do poeta de Antonio Machado. En Elne, a famosa maternidade suiza, asilo máis ou menos acomodado para as futuras nais e nais en lactancia, españolas, xudías, cíngaras. Maternidade fundada por Elisabeth Eidenbenz. Veremos tamén as praias dos barracóns de Saint-Cyprien. O punto clave e de mira é, en efecto, facer memoria histórica peninsular, tan de actualidade últimamente. Nós tamén, neste recorrido, imos coñecer as pegadas deixadas por tantos miles e miles de seres víctimas, de republicanos repudiados, o éxodo, o refuxio político e a retirada, como se queira chamar. Por certo, retirada non ten precisamente unha traducción en francés, porque retraite é militar ou designa xubilación, e retrait, pois, é acción de retirar. O sea que a forza semántica do noso contexto é retirada, retirada, con acento francés. Realmente, este ano a excursión ten un cariz moi especial, o 80 aniversario da retirada, como xa se dixo. Pero non podíamos ir descubrir aquel encrave histórico sen antes coñecer da man de historiadores especialistas no século XX o que, como, cando, cantos, por qué. Non duvidei ni un momento para que nos ilustrase sobre o tema en conectar co Departamento de Historia Contemporánea desta universidade e inmediatamente tiven resposta positiva, neste caso por parte do profesor Miguel. O segundo motivo
e máis personal e íntimo. Meus pais estaban nestas multitudes, esas filas como formigueiros, como dixo o poeta, lixeiros de equipaxe. Aquela pobre xente desamparada pasou a fronteira baixo as bombas, os disparos, o frío, a fame, sacando forzas onde as ia. Aí pasando o Pertús nos Pirineos Orientais, zona fronteiriza. Meus pais foron separados unha primeira vez. Os homes para Argelès-sur-Mer, nos campos improvisados con barrancóns, non sei pronuncialo, e miña nai, as mulleres en convois para outro campo, en Normandía, non sei se situades Mediterráneo, Mancha. Atopáronse de novo, sin os medios de hoxe, WhatsApp, todo eso, atopáronse. Había correo especial, segundo me explicaron, entón había contactos, etc. Viviron unos meses en París ata a chegada dos nazis. Nova separación. Ela se vai antes. El despois en tren cara ao sur, en outros refuxios de españoles, situados cerca de Toulouse. Pasaron a ocupación, é dicir, a Segunda Guerra Mundial, agochados na campiña, axudando en tarefas agrícolas. Meu pai era obreiro do metal e, segundo el, a agricultura cero, pero tiña que aguantar. Todo pasou, chegou a calma e poideron, afortunadamente, celebrar moitos anos de casados. A razón desta desgracia, como para outra tanta xente, era política, por defender a democracia e a república contra o fascismo. O meu avó era tenente alcalde na República en Toledo, moi comprometido, o PSOE, o XT de entón. E dende xulio do 36 foi realmente unha desbandada para a familia de 10 fillos. Cárcere, pena de morte, fuxida de zona republicana a zona republicana. Meus pais casáronse en Levante, aínda eran noivos, e un xuez de paz foi a boda esa civil que despois non tiña validez co franquismo, de Levante a Cataluña. Pódese decir que a miña familia materna foi dende Toledo humillada, separada, diseminada, rota. E despois de moitas vicisitudes, como residente privilexiado, porque a documentación que tiñan os meus pais figuraba résident privilégié. O sea, non era a estrela de David, pero, vamos, era résident privilégié. Despois da Guerra Mundial, a persecución dos nazis, por fin viviron en paz en Toulouse, onde nacín eu. Unha cidade chamada Vermella, que acolleu a tantos e tantos inmigrantes que escapaban do fascismo. Españois, italianos, portugueses e despois, máis tarde, chilenos, argentinos, uruguaios, ata hoxe. Pero eu non quero acaparar máis a vosa atención co problema este que é moi emotivo. Quería solo engadir que, aínda que foi a experiencia dos meus pais, tíos, tías, a dor
quedará para sempre no meu corazón, de filla de republicanos toledanos exiliados. Moitas gracias. Bueno, pois con esta introducción e con este preámbulo, pois para mí é moito máis fácil, moito máis doado explicar algunhas das cousas que me tocan a mí comentar, non? Pero indudablemente sí que quería facer unha referencia a circunstancias de que aquí estamos falando, cando falamos deste acontecemento que la retirada de moitas cuestións. Estamos falando, evidentemente, de algo que pasou, que estamos conmemorando hai 80 anos, pero cando pensei no título, cando propuse no título que lles pareceu ben, levámoslo ata o presente, non? E levámoslo ata o presente por unha razón, e é porque toda esta cuestión non queda limitada naquele momento de hai 80 anos. Xa Cristina acaba de facer referencia a como daqueles acontecimentos se seguiron outros moitos que continuaron, sí, inmediatamente no contexto da Segunda Guerra Mundial, pero que proseguiron moitos anos despois e nos levan xa a épocas moito máis recentes, non? A través de algúns espazos, de algúns lugares e a través do que é a memoria e de outras realidades, ás veces militantes, ás veces combatentes, como a que se fixo aquí referencia do Toulouse, por exemplo, da década de 1970. Empezando polo principio, se falamos deste acontecemento, da retirada, pois o que estamos falando é dun exilio masivo de miles de españois a Francia nos primeiros días do ano 1939, que foi un acontecemento, como xa dixemos aquí, un acontecemento histórico, no sentido extenso da palabra, e que ten moi diversas dimensións, non? Unha primeira, que é a máis evidente, sobre todo dende o punto de vista do presente, é que aquelo foi unha catástrofe humanitaria. A fuxida masiva de centos de miles de persoas en condicións moi difíciles supuxo en sí mesmo, xa máis de outras consideracións, un desastre humanitario que conecta este acontecemento con outros moitos que tiveron lugar no curso do século XX e particularmente alrededor de algúns dos conflitos máis destacados. É dicir, remítenos aos grandes desplazamentos forzados que xa empezaran a verse na Primeira Guerra Mundial, en lugares, eso sí, moi precisos, como, por exemplo, no marco do que era o Imperio Otomano, armenios, gregos, turcos, pero que se convertiron en norma na Segunda Guerra Mundial e na inmediata posguerra. É dicir, que este acontecemento, en certo sentido, foi precoz, como moitas outras cuestións que teñen que ver coa Guerra Civil Española. Estamos falando da fuxida dunha cifra non inferior ao medio millón de persoas. Non podemos afinar unha cifra exacta, porque as circunstancias nas que se deu a fuxida pois foron moi irregulares, pero sí que podemos apuntar por distintas fontes a unha cifra non inferior a medio millón de persoas entre os días 26 e 27 de xaneiro, e digo isto dos días para darnos conta da magnitude do movimento de poboación do que estamos falando, 26 e 27 de xaneiro de 1939 e 13 de febreiro de 1939. Todos eses movimentos a través dun espacio acoutado que era unha parte da fronteira franco-catalana, non? Algúns din que, ainda que isto pode ser un pouco discutible, que foi a maior diáspora numéricamente vivida na Península Ibérica nunca. De que saía fuxindo toda esta xente, non? Pois saía fuxindo dun avance nese momento imparable do que eran as tropas franquistas na ofensiva que se desencadenara sobre Cataluña a partir de decembro de 1938. Saían fuxindo
dunha serie de ataques indiscriminados contra a poboación civil a través dunha campaña sistemática, na cal tamén é precoz a Guerra Civil Española, unha campaña sistemática de bombardeos constantes por parte da aviación franquista, apoiada por a aviación italo-xermana, que afectaba as cidades, localidades, lugares pequenos, pero que afectaba e afectou as propias columnas de refugiados. É dicir, os propios refugiados que avanzaban cara á fronteira foron obxecto de ataques e de bombardeos por parte da aviación franquista e dos seus apoios, non? En bo sentido tamén escapaban da memoria do que xa pasara noutros momentos. A experiencia da desbandá, que como se coñece a fuxida apresurada para escapar da toma de Málaga en 1937, onde tamén miles de persoas, decenas de miles de persoas, foron bombardeados no seu fuxir, non? Pesaba, polo tanto, sobre todas estas persoas, a experiencia do que logo chamamos, ou do que podemos definir como unha guerra total, ademais de signo fascista, que era a que practicaba a coalición de apoios do exército autodenominado nacional e que se estaba cebando sobre distintas partes do territorio español, non? Polo tanto, unha primeira idea que a mí me gustaría subliñar, e de aquí tamén o sentido deste acto, é que a fuxida non foi a fuxida de hazaña, de Machado e duns cantos máis, senón que foi a de centos de miles de persoas e entre eles hazaña de Machado, non? E compre subliñar tamén que a catástrofe humanitaria non foi produto dun desastre natural, senón foi o resultado directo dunha acción de guerra que non coñecía límite na utilización de recursos materiais, de armas, algo que en Europa e no mundo se ia a vivir un pouquiño despois que no caso do que se estaba vivindo en España. Bueno, e isto levanos a unha segunda consideración, non? Que a retirada, por que a retirada, non? A retirada é un nome que nos remite precisamente a isto, a unha acción que ten que ver con unha guerra, non foi simplemente unha fuxida, porque era unha acción de